fillo fuma porro, o teu fillo fuma porro, o teu fillo fuma porro. Moi boas a todos. Hoxe, xunto a min, Martiño Calvelo, ides descubrir a historia do rock galego dende a súa aparición na época do franquismo ata a actualidade. Empezamos. Vivían todos xuntos nun jaliñeiro, jaliñas cabras. Comenzamos nos anos 60, e na cal o galego estaba prohibido por culpa do franquismo. Debido a iso, solamente se podía expresar cultura folclórica, e entón, esas letras empezaron a chegar a xente nova e cansada do réxime daquela época. Año 37, guerra civil, a lesión de Fisterra, invento futbolín, invento futbolín. Os anos 70 estiveron marcados por la aparición de novas figuras e novos cantantes como Luis Emilio Batallán ou Suso Bamonde. E tamén xurdiu, a mediados, Fuxen os Ventos, que é o máis mítico do xénero. Sementar, sementarei, loguiño de clarear, en tanto no como medre, un meniño, un mello e un cantar. Tamén a finais naceron os sellos discográficos máis importantes, como Xeira e Ruada. E tamén, no 79, naceu un dos máximos exponentes do hard rock galego, que son os Suaves. Quero morrer en Galicia, sentí o mar, o sol e o vento. Pois a verdade é que fai un sol do carallo. De feito, así decían os Resentidos, un grupo que é de Vigo e que facía cancións protestas, como por exemplo Fai un sol do carallo. E aparte, nesta década destacou Sinestro Total, outro grupo que ten cancións tan míticas como, por exemplo, Bailarei sobre a tua tumba. Te mataré con mis zapatos de claqué. Nos 90 xurdiron os piares fundamentais do rock galego. En grupos destacaron Berrogueto e Na Lúa, e solistas tamén como, por exemplo, Mercedes Peón. A súa vez, esta música propiciou que se crease o rock e o heavy máis potente, con grupos como, por exemplo, Heredeiros da Cruz ou Barbie Killer. Cara aos 2000 para arriba, o xénero intensificouse e expandiuse por todo o mundo, xa que con grupos como Agorafobia ou Ruxe Ruxe, que son de Santiago, Entre monstruos enormes, aquí estamos, ti máis eu, entre fumes e lumes, pequenos fronteas xigantes. intensificouse o xénero e creceu internacionalmente. Ata aquí o meu traballo da historia do rock galego. Sei que deixei moitos grupos ao tinteiro, pero só collín os mellores. Veña, hasta logo.